Os enólogos sinalaban nas últimas semanas que a etapa de floración dos viñedos é unha das máis importantes para a formación dos acios. Unha vez rematado este período, a incidencia das precipitacións pasa factura nos viñedos das Rías Baixas. Aínda que é cedo para facer unha estimación, os expertos sinalan que a produción podería non ser tan abundante como agardaban. Que había certa caída de froito, non? Isto porque foi, sobre todo nas parcelas máis adiantadas, que lle colleu moitas precipitacións durante a floración, aí non chegamos a ter o que un bo callado do froito, entón nos seguintes días, semanas, ese froito, inda que quede no racimo, non desenvolve, non calla, non desenvolve e acaba caendo. Haberá que agardar a que estas parcelas máis atrasadas avancen para poder facer unha previsión da produción deste ano. A cantidade de acios é abundante, pero pode variar o seu tamaño. Nos conteos que facemos se ve hubo unha gran cantidad de racimos que por vara, hubo unha boa brotación, vai haber unha gran cantidad de racimos. Un pouco que cabría por esperar é ver ese peso do racimo. Entón, que o peso, unha das razóns principais vai ser o número de uvas que teña cada racimo. E iso, ainda, nestas parcelas máis atrasadas, pois, bueno, ainda habría que esperar un pouquiño. As precipitacións tamén propiciaron que apareceran os primeiros brotes de mildiu, aínda que sen danos nos viñedos. Hai que dicir que, bueno, que foron ataques de forma puntuais, é dicir, na gran maioría das parcelas non hai merma ningunha por mildiu, pode haber algunha mancha moi esporádica, pero, bueno, nestas outras, un porcentaxe moi pequeno, sí que apareceron ataques de mildiu, pero tamén sen facer grandes danos. Para evitar que aumente a incidencia do mildiu e se vexa minguada a produción, os expertos aconsellan seguir as recomendacións, especialmente nun mes clave para a produción. Podes dicir que quedan unhas semanas, un mes, máis ou menos, críticos, no sentido de que a uva de momento ainda sigue sendo sensible ao mildiu, entonces, bueno, estar alerta, é dicir, o bo traballo que se estuvo facendo hasta ahora, non despreocuparse, é dicir, seguir alerta estas semanas ou este mes que seguramente se vayan a dar condicións de infección, a uva ainda é sensible e nos estamos xogando que a produción e o traballo de todo o ano. O consello dos expertos tamén é realizar outros traballos no viñedo como quitar os chupóns e eliminar a vegetación do chan para evitar que se propaguen as enfermidades.